Pódese. Con permiso. Pódese. Adiante. Home, por fin. Con permiso, pódese. Pero vostede... Eu teño unha cita aquí. Eu quería pasar por aquí para coller un paquete con unas pruebas de imprenta. Eu teño unha cita con tal señor Outeiro. O señor Outeiro aínda non chegou. De que oficina? Desta. Pero isto non é unha oficina, isto é unha pensión. É vostede que me tomou polo señorito Consuelo. E debo engadir que é a primeira vez na miña vida que me confunde con unha señorita. Isto non é un editorial. Edicións Minerva. Isto é a informática. Rúa da Caballería número 1, Onde estamos? No número 2 da Praza do Carme. Viu? Diga yo vostede. Pero, querido señor, en efecto, isto non é o 2 da Praza do Carme. En absoluto, Menéndez Pidal número 12. Claro, clarísimo. Pódese saber a que estamos xogando? Pola súa culpa tienen que subir a pé o sete andar. Isto é a Praza do Carme. No, isto é a Rúa da Caballería. Isto é Menéndez Pidal. Pero vamos a ver, Menéndez pero se non vais a dormir, pero se acabou de Estamos estar en de el que estoy dando un cuarto de hora máis. Cada un de nós abre sen esforzo ninguna porta pola que entrou, pero ninguén de nós consegue abrir as portas polas que entraron os outros. Que ver que calor entra por esa fiesta. Chove, que se chove, arrolla. Pero onde chove? Vai beber algo vostede? Unha laranxada, gracias. Laranxada non hai, só cervexa. Por que dixo que non había laranxada? Se non hai outra cousa. Fora onde quere que chova. Pero na Praza do Carme vai sol. As manobras. As alarmas. Que lle ocurre? Séntese mal? Non sei o que daría por unha taza de chocolate quentiño. O chocolate quente precisamente non creo que haxe. Pero hai, no sin embargo. Hai chocolate quente. No frigo.